Desde o final do Imperio Romano, o galego aínda tarda 8 séculos en comezar a ser escrito. Entre os séculos XIII e XV, o galego é a lingua do clero, da nobreza e de reis e raíñas, sendo as Cantigas de Santa María do rei Afonso X unha das obras máis importantes daquela época nunha lingua diferente do latín. A partir do século XV, ao norte do Miño, o castellano pasa a ser a única lingua escrita. Comezan os chamados séculos escuros. No século XIX, pouco a pouco, o galego volta de novo a ser escrito, aínda que xa usando a ortografía do castellano da época, a única que coñecen as figuras do Rexurdimento. Prácticamente descoñecen a literatura que o galego compartira con Portugal durante a Idade Media. No final deste século, co descubrimento deste pasado literario, comezan a surxir voces que andan ás voltas coa idea de aproximar a ortografía galega e a portuguesa. Estas voces multiplícanse até os anos 30 do século XX. Moitas figuras implicadas nas Irmandades da Fala, e fundamentalmente unha das máis importantes, Xoán Vicente Viqueira, son o principal motor desta tendencia de converxir coa ortografía portuguesa. A Guerra Civil acaba co debate. O galego escrito desaparece de novo. Durante o franquismo, os principais defensores da converxencia co portugués, como Castelao, están no exilio. Dentro da Galiza, as expectativas do galeguismo mudan completamente, adaptándose ao que permite a ditadura. A partir dos anos 50, a editora Galaxia impulsa novamente un modesto uso do galego, especialmente literario, renunciando implícitamente á converxencia co portugués que defenderan algúns galeguistas dantes da guerra. Mais nos anos 70, coa esperanza de que un goberno democrático fará chegar o galego ensino, o debate sobre a norma ortográfica regresa con forza. Nos anos 70, os partidarios do galego como lingua independente do portugués vanse aglutinar en torno do Instituto da Lingua Galega e pouco a pouco van gañando simpatía entre o galeguismo de Galaxia e Realidade Galega, un colectivo que aspira a xogar un papel político na autonomía que está a nacer. Fernández Albor, García Sabel, Ramón Piñeiro ou Filgueira Valverde son algúns dos galeguistas que acabarán por ocupar diferentes cargos políticos. Por outro lado, as tendencias que queren ter en conta a escrita da época medieval e o portugués gañan terreno entre a xente nova e vanse aglutinando en torno da figura de Carballo Calero, que fora resurxindo desde finais dos anos 50, despois de longos anos de cárcere e ostracismo. É a grande referencia do momento, por ser autor dunha gramática e redactor das normas da Real Academia Galega de 1971. A partir de 1972, convértese no primeiro catedrático de galego da Universidade de Santiago de Compostela. O primeiro grupo, despois chamado autonomista ou isolacionista, asenta o seu traballo na dialectoloxía e defende elaborar unha norma para o galego independente da portuguesa, con base nas falas populares conservadas e cunha ortografía común á castellana. A partir de 1975, este sector, liderado polo ILGA, Instituto da Lingua Galega, dá pasos fundamentais para asentar o seu poder, colocando correctores e asesores lingüísticos nos medios informativos e na Xunta. O segundo grupo, despois chamado luxista ou reintegracionista, defende ter en conta a historia escrita do galego desde a Idade Media e adoptar unha ortografía común á portuguesa. No tempo en que se produce este debate, surxen varias propostas normativas. As máis importantes son as xa mencionadas normas da Real Academia Galega do ano 71, baseadas na historia do idioma, os manuais gallego 1, 2 e 3 do ILGA, máis centrados na dialectoloxía, as bases para a unificación do galego de 1977, que pretendían o consenso partindo da filosofía autonomista, as directrices para a reintegración lingüística galego-portuguesa do ano 79 de Martiño Montero e as propostas da Comisión de Lingüística da Xunta en 1980 dirixidas de novo por Carballo Calero, as primeiras de carácter oficial e que pretendían o consenso partindo da filosofía reintegracionista. Pouco a pouco, os partidarios do galego como lingua independente do portugués ocupan importantes cargos na comunidade autónoma. No Consello da Cultura, na Real Academia Galega, na Delegación do Goberno, no Parlamento, sendo os máis significativos o presidente da Xunta con Alianza Popular, Fernández Albor,
e o conselleiro de Cultura, Filgueira Valverde. No outro lado, as posturas reintegracionistas recibían grande apoio do profesorado saído dos primeiros anos de Filoloxía galego-portuguesa e entre as entidades culturais e forzas políticas nacionalistas. As diferentes propostas normativas dos anos anteriores procuraban o consenso entre ambas as posturas. Porén, en novembro de 1982, o decreto Filgueira impón a normativa actual, non consensuada, deixando fora a corrente reintegradora do galego na lusofonía.